visto. Elvira Leñadora. Elvira meteuse nun curso de xardinería. Deses de andar con flores e ervas e... Unha carallada, amigos, unha carallada. Resulta que eu teño que regalarlle algo porque está de santo. Claro, ela ha de querer algo que teña que ver co curso, porque eu xa a coñezo. E diredes vos, pois regalalle unhas tesouras para podar. Non está mal, así o pensei eu. Fun por elas, pero mirado que atopei. Esta maravilla, amigos, esta maravilla, diredes vos, bueno, non seguro que non lle gusta, que a vai aborrecer e tal. Mellor, así xa queda para papá, Carallo, corta. Ahora, cariño, mira que regalazo che traio. Claro, non che gusta, que tanto sinto, mira. Pero non te preocupes, que xa quedou con el, que non se vai tirar. Alto aí! Sí, agora viña unha pequena bronca, pero ben a podía soportar. O machado era de papá. Graciñas, Moncho, que ilusión. É precioso. Que machado máis bonito. Por un momento pensei que me ia regalar unha desas tesouras de podar cativas, pero mira ti, xusto que precisaba. Viriña, daquela gustache? Encántame. É o regalo máis bonito que me fixeron na vida. Ai. Gracias, Moncho. Quen contaba? Que deixen machado novo, amigos. E Elvira empezou cun ímpetu de medo a cortar toda canta leña se lle puña por diante. Toda, toda. Primeiro a da casa, despois a dos veciños. Ata foi a de Puscas cortarlle a leña para facer as brasas para o churrasco. Teña que maneira de defender na leña, cousa bonita, non vi nada igual. Sí, pero eu quedei sen machado. Listo, Puscas. Que, non tes máis leña para cortar? Non, o galla tuvera máis, porque me encanta verte cortar na leña. Pois, Sara, pon aí algo de beber que tanto traballo tira do líquido. Forte, forte. Aguardente mesmo. Veña. Aí está, Silvia. Outro. A nesa ten un monte cheo de eucaliptos grandes de medo, se queres... Que me dis? Pois alabou. Eses eucaliptos teñen os minutos contados. Deixar de mirar así para a miña muller. Moncho, que ten un aplomo, unha forza, unha seguridade que... Unha camisa que... Que pasa ca camisa? Que queda moi... Favorece o cuadro. E alá foi. Mirade como deixou todos eses eucaliptos. Os máis grandes de toda a comarca, Sí, anda cortando en todos os bosques da zona. Todo. Eu creo que se estáse pasando, Está indo un pouco lonxe demais con isto de andar á leña. Que oleo! As 5 da mañá, unha boa hora para cortar árbores. Que carallo dixes, Viriña, que faz? Teño que ir cortar uns carballos aí pola parte da choupana. É mellor aproveitar pola fresca, que despois vai moita calor para o traballo. Vai ser un día duro ou un día cortante. Non entendes, é un chiste de leñadas. Vémonos, Moncho. Así quedou a famosa carballeira da choupana. Elvira é unha máquina de cortar árbores, amigos. Non pensa noutra cousa, Non hai quen lle quite da cabeza. Por unha vez, non son eu o que me obsesiono con todo, No, desta vez tocoulle a ela. A que nunca pensabades que chegaría este día? Pois chegou. Que tan bostaste xarope de arce, Digo, que eu non estou obsesionada, Moncho. Non estou obsesionada, pero unha vez que encontro algo na vida que me enche de verdade, que me gusta... Pero non ves que non pensas noutra cousa, Elvira, non ves que pensas neso. Reflexiona, anda, reflexiona. Que vou reflexionar? Mira, teño que marchar, que teño que ir aí talar un monte cerca de Santa Comba e vou ter para todo o día, non me esperedes expertos. Pero xa estamos outra vez, non ves que non tes parada. Déxate estar, tranquila, anda. Ai, Moncho, hai unha morea de árboles polo mundo agardando por min, entendes? Sabes o que estaría ben? Que aquí en Lameiro houvese castores. O castor é un bicho moi amigo da xente que nos dedicamos á leña. Ala, bo proveito, amigos. Castores. Isto xa é o... E ti que? Ti non dis nada, non? Que veña aí a roer e nada. Caladillo como un peto. E que queres que diga, papá? Eu non ando atendindo as conversacións dos demais, Eu son unha persoa que ten unha gran vida interior, Sí, unha cousa. Eu o único que lle escoitei foi que falaba dos castores.
E aí sí que está, mamá está moi equivocada, porque o castor é un animal invertebrado que se dá moi mal por la mente. Ya chegou o churrasco este, Elvira bota días enteiros fora da casa. Non fai outra cousa que cortar leña. Agora meteuse na cabeza que temos que ir vivir a Canadá. Canadá, amigos, sí, que dis que é o paraíso dos leñadores. Que hai leña ali para cortar a tomar polo saco. Teño que facer algo, Teño que facer algo porque eu non me vexo vivindo en Montevideo. É que xa non sei que facer para sacarlle eso da cabeza. Que carallo, Moncho, pero deixa a Elvira cos seus aficios. Que guapa que está vestida de leñadora, Que cara que non lle vexo pelo, Puscas. Xa me vexo vivindo en Canadá. Pois eu estou con Puscas, Moncho. Eu tamén sou moi favorable a Elvira vestida de leñadora. Agora, se queres solucionalo, tes poucas opcións. O mellor é que fagas o que sempre se fixo o lameiro, facer as cousas polas costas, é dicir, a traición. Ten razón, Moncho, ten razón. Falle caso ali, mira. Escoita, aquí en Lameiro, cando alguén non quere entrar en razón, cando se pon caprichoso, que se fai con el? Que se fixo toda a vida? O engano, a felonía. Iso é. O engano fíxose toda a vida. O segundo non sei o que é, pero sempre se fixo. Está mal que o diga eu mesmo, pero isto de enganar a xente a tua atención, eu sempre fui un fenómeno. Home, teño na casa unha gran mestra. Mamá, escoita, o que tes que facer con Elvira é o seguinte. Teño que recoñecer que don Anselmo tivo unha idea boa, boa. Algo malvada, sí, pero boa. Agora, a facelo. Hola, dona Elvira. Son o alcalde das Fragas do Eume. Si o que máis manda ali. É que temos un problema e necesitamos a súa axuda. Temos unha plaga de carballos, de castiñeiros e de bidueiros que están acabando ca nosa fauna tradicional. Si, o as mimosas. Claro, si. A ver se nos podía botar unha man, muller. Si, vale, graciñas, Como? A miña voz? Non lle pode recordar a ninguén, muller. Que cousas ten? Ala, chao. Que tan ilusionada se lle vía a pobre. Pero creo que teño o problema solucionado. Cando crees que vai a soltar a mamá? Pois non te sei, pero penso que 2 ou 3 días está fora con a voz. Tamén meterse na cabeza de andar cortando carballos e castiñeiros, ademais nun sitio tan superprotegido como as Fragas do Ebro. Amiguinho, as obsesións é o que teñen que che levan a iso, Diz que non paraba de repartir remados. Veña a cortar árbol, veña, como loco. Sí, que non paraba de berrar, e dicía, non paro, que me mandou o alcalde das Fragas do Ebro. Claro, ese é o que teñen as obsesións, Mira onde che levan a decir cousas raras e estúpidas. Mira, pobre. Agora ten unha orde de aloxamento de calquer monte ou de calquer obxeto que corte, Non pode utilizar ni un mísero coitelo para cortar patacas. Sí, tivo mal, sí. Non debín facerlle eso ao amor da miña vida, á persoa que máis quero. Pero aquí en Lameiro somos así, fantaseamos. Elvira dábame pena. Pero ao final tampouco saiu todo tan mal, Algún proveito ten que ter esa obsesión de Elvira por ser leñadora. Quen sería o que chamou para enganarme? Calquera desgraciado, Elvira. A xente sen escrúpulos, seguro que era da choupán. Por unha vez que estaba eu contenta co que facía, contenta e realizada, xa me estropearon. Bueno, cariño, non lle deas máis voltas. Xa non me queda nada desa vida de aventura, desa vida de leñadora. O que non? Quedache a camisa. Xa. Terei que devolvela, porque agora xa non son leñadora, xa non teño dereito a levala. Quieta aí. Devolver nada, Por favor. Sabes unha cousa, Elvira? Ten razón todo o mundo, Quédache moi ben. Mira, por que non xogamos a leñadora e ao garda forestal que chegaste de imprevisto? Veña aquí, señora leñadora, que teño un tronco para que me corte. Oh, señor garda! O monstro da poza do río Regato. A suposta aparición de cando en vez do monstro do lago Ness, do que aínda non hai probas definitivas da súa existencia, tense convertido nun gran reclamo turístico para a zona. Ves, ese sí que saben, carallo, que ben montado teñen. O escocés é unha raza que sempre foi moi mirada para os seus negocios. Toda esa xente así, eses da zona de Estambul sempre foron así, Mirad unha cousa. É porque non facemos noso mesmo.
Primeiro, porque o monstro do lago Ness non existe, non hai probas. En realidade, ninguén o viu, entendes? Todo está na imaginación da xente, Moncho. Pero que parvades estar dicindo, Iñi? Que parvades estar dicindo? Eu tampouco nunca vin a muralla de Lugo e ben sei que existe. Aí está, entende? Mira, máis ten que haxa monstro ou deixe de velo. Iso é o de menos, O importante é que a xente se entere de que hai aquí un monstro e veña velo. Xa está, turismo de iniciativa. Vai ser unha maravilla. A de cartos que ia gañar ti e Pusca se tivéramos aquí un monstro. Pois agora que o dis, oxalá houvese aquí un monstro. Eu sempre fundo os monstros, sea do tipo que sea, sempre. Pero, Lameiro, non temos un sitio para ter un monstro como o Nesio do lago Ness. Non, dilo ti, home, dilo ti que non hai sitio para Messi. Claro que hai sitio, home, vos deixademe a min. Ter temos, sí, un sitio maravilloso. A Poza do Río Regato. Non é moi grande, pero a xente é capaz de creer en calquera cousa, sí, como que ali habita un monstro. Agora o que fai falta é un pouco de iniciativa para ir creando expectación. Hola, amigo da prensa. Que tal, home? Mire, chamaba para comentarlle que aquí en Lameiro temos un monstro na Poza do Río Regato. Sí. Desde cando existe? Pois mire, desde hai moitísimo tempo, polo menos desde que vivían os homes das tabernas. Increíble. Sí, decidimos non dar publicidade ata agora porque aquí en Lameiro somos moi nosos, homes, sí. Sabe como lle chamamos? Lameiriño. Lameiriño? Pero, como non que escuchar a falar de David? Como? Que se mete medo? Moitísimo, é un animal terrible. Mire, debe de ser unha cousa inventada polos extraterrestres que fixeron as pirámides de Egipto e a muralla de Lugo. Sí. Polo menos é do século XIX, de cando vivían os dinosaurios en Lameiro. Pero iso ten que dar moitísimo medo. Xo de velo tes que te mexar inteiro, verdad? Fotos non temos porque o monstro non é moi fotogénico e escapa ya a cámara, pero vostedes vayan facendo a noticia, vale? Depois xa falamos. Alá. Lameiriño. Marcho cos colegas do botellón a Poza do Río Regato, a ver se vemos a Lameiriño. Moi ben, nené. Ai, que maravilla, que ben queda un ca satisfacción do traballo ben feito. E ainda se chegou xente ata a Poza, A xente é o que ten. Sí, que cree todo o que conte en os xornais e a televisión. Ainda así a expectativa non durou moito. Normal. Atentos todos, Atentos todos que en calquera momento aparece o Lameiriño. Parece que se move algo, Ai, que emoción, que ganas teño de ver a Lameiriño. Lástima, non é un tambor de lavadora. Pero un clásico nesta Poza, claro que sí. Tamén ten moito mérito. Isto nos lagos de Escocia non se dá porque os escoceses son xente rara e non teñen estas tradicións de tirar cousas ao río. Payasos. Ao non ver ningún bicho mitolóxico, a xente deixou de ir á Poza, normal. Pero eu non podía permitir que a cousa acabase así. Non, tiña que facer o posible para atraer turistas a Lameiro. Tiñan que ver a Lameiriño. Nené, tens que facer isto por Lameiro, Ahora mesmo che vou sacar unha foto con esta pinta na Poza do Río Regato. Vale, para aquí. Home, para que a xente crea que ti és Lameiriño, monstro. Vale, xa entendo. Moi ben, pero mira, teño unha dúbida e non me pasará nada se me acerco moito a Poza do Río Regato, non me fará dano Lameiriño, non? Ti tranquilo que estou contigo e non che vai pasar nada. E alá fomos. Saqueille unha foto xunta a Poza. E despois mandeina aos xornais e á televisión. E agora sí, a cousa disparouse, amigos. De súpeto todo o mundo vía a Lameiriño. Pois non se falaba doutra cousa. Temos o noso propio monstro. Carmo xa di que veu 3 veces. Eu, por non ser menos caega, dixo que vira 5. Claro. Pois eu ainda non o vin. E iso que estiven ali con papá co dar fotos. O qué? Da cousa do rapaz, Pero ti víchelo, Elvira, víchelo. Ver eu vin algo. Non sei se era unha sombra, se era un gato, seguro que era Lameiriño. O que non vou consentir é que Carmucho a vira e eu non. Din que é un monstro horroroso, gigantesco, cos ollos insentados en sangre. Contan que un reporteiro foi ata Poza do Río Regato para gravalo.
o monstro papouno de su grande nas garras. Iso é un sinal do final dos tempos. A culpa é vos, polos vosos pecados. A vosa maldade vai ser castigada. Se fosedes tan bondadosos e piadosos como a min, estas cousas non pasarían. Sí, mamá, ti és unha gran persoa. Anselmito, faime o favor e soltame os cans, que non quero que me entren os nenos a comer dos pexegos. Prefiro darllos aos cochos antes que a eses mortos de fame. Ver, a ver, si ver algo vin, eu algo vin. Mete medo, Oye, che pos ollos e eu quedei petrificado, Eu nunca vira nada igual. Eu teño a miña propia teoría sobre o asunto. Pode tratarse do eslabón perdido, ou un extraterrestre. Pode ser un extraterrestre porque é unha raza moi amiga de sitios apartados como o lameiro. Ou mesmo o auténtico chupacabras. Eu teño medo a que nos aduza a todos. Pero que disle, niño? Bastante aducido estás ti xa, criatura. Sí, amigo, sí. En Lameiro somos moi de creer en todo. Claro que non o viu ninguén. Pero a xente de fora non é así. A xente de fora quería probas. Tiña que haber unha aparición do monstro, pero xa. Pero como queres que vaya a poza do Río Regato? Non, é que lle teño moitísimo medo, é que non quero que me pape un monstro. Pero, Kevin, o monstro és ti. Veña, moi ben, papá, moi ben, xa o entendí. Xa sei que non queres que teña ningún medo, que non me cree ningún trauma, pero é que lle teño moitísimo medo a Lameiriño. A ver, Kevin, o monstro é unha foto túa, payaso. Vale, parece moi ben, papá. Veña, moitísimas gracias, de verdad. Non te preocupes, anda que vou estar eu contigo. Veña, anda, pasa, arranca, xate, veña. Ai, pero... E alá fomos. E a xente volveu en manada á poza do Río Regato. Atentos todos, non perdades detalle. Ia todo de maravilla. Tiñamos visitantes a tomar polo saco. O malo é que Kevin meteuse algo de máis no papel e iso trouxo algún que outro problema. Era visto. Colleron o monstro! Sí, pistou no tipo! Pois veña, vamos nós a coller o monstro para facer un churrasco, que a carne de monstro é moi rica, Pero hai que pasala ben para que non este dura. Veña, vamos alá! Vamos! O moi imbécil de Kevin ia cheo como un can e deixou que o pescara. Ai, mirade que imaxe. Ainda menos mal que lle quitamos a Puscas a idea de facer un churrasco co rapaz, Despois viñeron os da universidade a levarno para investigar. As 3 semanas devolvéronno. Pois aquí porque estiveron estudándome e por unha asustada maioría chegaron á conclusión de que son un homo sapiens. Así que, alucina, estou feito todo un homo sapiens, Malo é que non dou quitado isto, Préstame un pouco, Lástima que esta historia do monstro non se dice ben. Lástima, así é todo que tanta sorte teñen os do lago nes. Pero bueno, era visto que non podía sair ben. Era moi visto do noso señor. A madriña. Onte botaron outra vez na televisión O Padriño. Coñecedes, non? Que peliculón de mafiosos. Non me digades por qué, pero a min as peripecias deses sicilianos recórdanme moito ás nosas de Lameiro. Verá, a figueira é del. Pero é que as polas entranme de cheo na miña finca. É quitan a luz. É o tipo a rede Dios que non as quere cortar. E ves a miña casa o día do aniversario do meu Anselmito para pedirme axuda no teu pleito con Pepe da Fonte pola pola dunha figueira. Ben, eu intentei ir polo legal, dona Hortensia, pero no cuartelillo mandaron ao carallo. E dixo eu, a xustiza vai mandar, dona Hortensia. Está ben, acepta a miña axuda, Moncho. En honor e lembranza do aniversario do meu Anselmito. Grazas, madriña, grazas. Manda alguén cortar esa pola, pero non mandes a un dos nosos. Manda un zamorano, e que parece un accidente. Queda alguén máis? Sí. Kevin José, mamá. Ti que queres ser artista de cine, pero que non o contratan porque lle teñen manía. Dalle 20 pesos e que vaya a rañala por aí adiante. Esa mesma noite, alguén cortou a pola e meteu o soplete como a quen que fora un raio. Don Anselmo, a ver que quere. Sí, don Anselmo, dígame. Xa, pero é que agora non vou... Vale, vou. O malo desta familia é que se lle pides un favor, despois hai que devolverlo.
Mamá está no hospital, Moncho. Que me di? Está gravísimo. Baixou do coche a mercar froita. Eu despisteime un minuto mirando unha periquita que ia en minisaia. E cando me din de conta estaba ali, só, deitada no chan. Todo pola miña culpa, Moncho. Home, non diga eso, non se mortifique, por favor. Cando está de ser e na máis. Din que esvarou na tona dunha laranxa, pero... Ela di que foi Merceditas que empurrou. Merceditas, a de Paco da Fonte. Empurrou en vinganza pola pola dunha figueira que lle contou. É a guerra, Moncho. Mira, por favor, a vella esvarou e aproveitou para botarlle a culpa a pandorca de Merceditas. Pero que tan enganado estás, Monchiño. Carmucha e as familias que son da súa corda levan tempo planeando desfacerse da madriña. E nós temos que apoyala polo favor que nos fixo. Pero de que estades falando? De que familia é? Cousas nosas, Ramoniña, por favor, Se non és da raza de Lameiro, é mellor que sigas así. Oas, Elvira, un paquete para ti. Non ponte quen é. Oas, non haberá por aí un cuata que traia gosas seca. Queren guerra. Pois van ter guerra. Ai, Xa se armou! Pero por que se pon así por os chorizos? Os chourizos son a mensaxe, Ramona. Queren decir, xa estamos de matanza na casa. Elvira! Oh, isto pinta mal. Queres probar un pouco? Ten que estar... E por pinta. Carallo. Elvira saiu tan apurada que rompeu unha perna. Tropezou como no patín de Kevin, que o deixou tirado fora. Claro que ela ten outra teoría. foi unha emboscada, Moncho. Como o patín estaba ali por algo, sabían que eu ia sair cabreada pola mensaxe de ameaza e ia tropezar con ele. Pero a ver, Elvirilla, por favor, relaxa. Anda, por favor. Mercedita dixo que non era mensaxe de ameaza nin nada deso. Era máis que nos mandou a proba dos chouritos, como fai todos os anos. Cola a boca, Moncho. Eu estou impedida, así que vas ter que actuar ti. Pero vinganza, Moncho, vinganza! E como carallo fago eu para vingarme de Carmucho? É porque non vas a lle mexas na porta da tenda. Imposible, Puscas, Carmucha ten a súa xente vixiando que ninguén da familia de Moncho se achegue por ali. E podo ir eu? No. Ramona, no, xa che dixen que tens que quedar fora disto. E ti non és da familia. Como que non son de familia? Vos son de los míos pais galegos e eu quero vingar a mamá Elvira. Ollo, que non é mala idea, Carmucha nunca desconfiaría de Ramona. É verdade. En vez de mexarlle na porta, o que podes facer é meterlle unhas vareadas no cu. Que te parece? Ramona, ti sabes usar este vergallo? E non, pero podo aprender. Mira, é moi fácil. Eu vouche deixar agochado na silveira ao lado da casa de Carmucha e ti vas xa... Antes de nada, voulle poñer un pouco de cinta aillante para que non queden as pegadas, vale? Ramona foi onda Carmucha, meteulle unhas vareadas no cu e despois marchou ante o estupor dos presentes. Houbo que ocultalo uns días en Cormellones, al día de onde é dona Hortensia. E non sabedelo cambiada que volveu a tipa despois da experiencia. Conta, neniña, conta que tal por Cormellones. Pois a verdade é que moi ben, botei mozo. Despois casei con ele e logo mo mataron. E foi fin de semana moi intensa. Ai, Cormellones. Sempre loitei por protexer a miña familia. Por non ser un monicreque dos poderosos. Por ser eu que manexase os fíos. Sei no perfeitamente, madriña. Sí. Ai, tiña outros plans para ti, Ramoniña, pero non teño ninguén que se faga cargo dos negocios da familia. Anselmito é débil e estúpido. Elvira é demasiado arroutada e vingativa. É verdade, ten moito carácter, verdade? Ramoniña, o meu tempo xa pasou. Xa vou bella e teño a cadera rota. Así que o meu desexo é que os negocios da familia pasen as túas mans. Pois, o que vostede queira, dona Hortensia, de verdade. O licor café. Canto máis bella vou, máis me gusta. Por certo, recorda, o traidor é o mensaxeiro. Teno claro, quen trae a mensaxe, ese é o traidor. Agora sou eu o mando, entendido, papá Moncho? As cousas
cousas teñen que suceder tal como eu che as conto. Todo ten que pasar no día grande das festas de San Mamede. É porque ten que ser o día da festa. Porque esas cousas é mellor que sucedan pois nun bautizo ou non a comunión ou no día grande dunhas festas patronais. Entendido? O primeiro que imos facer é mandar a Anselmito a Marineda d'Or, ao bingo. Prefiro que esté fora de esta guerra. Adiós, Moncho. Marcho para Marinera d'Or con Alvarito. Que sorte ten vostede, don Anselmo. Despois, un dos nosos ten que axustar contas con Merceditas. Ou cortar o resto das polas da figueira do noso inimigo Pepe da Fonte, vale? Moi ben, pero leva as gafas de seguridade e non vai a sacar un ollo. Vale, xa levo postas, viña. Veña. E despois ti, papá Moncho, vas te encargar de axustar contas con Carmucha. Cariño, marcho. Vou botar un tractor de xurro na tenda de Carmucha. Moi ben, pero non tardes que despois hai que ir á misa, E finalmente, axustamos contas con traidor, con Lino. Como? Lino é un traidor? Logo, Don Hortensia dixo que o traidor era quen trouxo a mensaxe. E quen trouxo a mensaxe nos chourizos? Lino. Polo tanto, Lino é o traidor. Señores, que? Moncho. Dios, Moncho. Cheiras que confúndeme. É que fun baleirar un tractor de xurro. Bueno, eu deixemos que teño que poñer o traxe para a sesión Bermú. No, Lino. Para aí, Moncho. Ti non vas a ningures hasta que pagues a túa traición, entendes, Lino? O que? O que? Non é nada persoal, sabes? Son negocios. Ramona dixo que o traidor foi o que trouxo a mensaxe. E o que trouxo o paquete cos chouridos fuches ti. Claro. O meu traballo é traer as cartas e os paquetes, que para iso son o carteiro. Visto así tamén ten razón. Pois é verdade aquí. E despois de axustar contas con todo o mundo, imos a misa na honra de San Mamede. Imos a procesión, sesión Bermú e botamos os bailes. Como se nada. O plan saiu á perfección. E Ramona Comaneci demostrou que tiña o que hai que ter para ser a nova madriña de Lameiro. Bacho la mano, madriña. Madriña. E diredes vos, pero que comedia é esta, Moncho? O que acabas de contarnos, copiáchelo da película que viches onte. Error, mentira cochina. A realidade ás veces copia a ficción. Ademais, o conto acaba distinto que a película. Que carallo fai a Transilvana aí sentada? Mamá, xa podes camiñar de novo. Carallo, que rápido lle curou a cadeira. Calade a boca, cabronazos! E ti, fora do meu sitio! Aquí a única madriña que hai son eu! Pero vostede dixo que... ¡Deixen merda! Fora todos aquí, dai! Fora! E así remata esta versión do clásico que mexa polo original. Outro día conto pola segunda parte, que empeza coa infancia da dona Hortensia en Cormellones e remata cando Ramona manda executar a Anselmito por algo que aconteceu cando foron de turismo a Cuba. Ainda hai unha terceira parte, pero esa sí que vos la vou a forrar, porque é fala de curas e de ópera e aburra Dios.